Cando lín esa frase que utilizaban os antigos navegantes como unha ofrenda para que os navegantes tivesen pois, unha boa travesía, non? E entón, bueno, Estrela Clara, pois para que... Entón me chamou moito a atención, me gustou moito para o proxecto, porque creo que todos, non? Ademais de que sexa dunha forma simbólica, necesitamos en calquer camiño, non? Pois unha estrela clara, algo por que guiarnos, unha luz que está simbolizada na estrela, pero moitas veces pois, pode ser unha voz, pode ser outras simboloxías, unha persoa, o sea, poden ser moitas cousas. E o vento largo, porque para ter esa vontade, non? De continuar, de veña, beso eso, pero teño esa vontade e unha forza que me leva, non? Cara aí. E Mar en Calma para que se den as condicións, pois o vía como para esta protagonista que quero que sexa unha muller que pode navegar, que poida sair do seu contexto, bueno, o sea, do seu contexto pois o mellor familiar ou do seu contexto coñecido, non? Que poda experimentar por si mesma diferentes travesías, que poida... Bueno, que pode ir máis alá do coñecido, creo, non? E tamén saberse e coñecerse que ferramentas ten xa e que ferramentas se descubre. E, bueno, evidentemente, utilizamos moita simboloxía, moitos elementos, non? Que creo que tamén para as crianzas é máis doado identificarse ou verse reflexado con iso, ou mesmo coñecer eses elementos, que claro, moitas persoas que a mellor non van ao mar ou non van... hai como diferentes capas, non? Da lasaña. Unhas son pois, as palabras, o contexto, as imaxes, non? Que nos permiten soñar, recrear, e que o mellor só se coñecen a través pois, da literatura, ou a través de pezas de teatro, ou a través da poesía, que por iso pois, é unha ferramenta que nos achega ás persoas. E o mar pois, representa pois, todas esas emocións, de algún xeito, non? Que esta protagonista se pode enfrentar, e tamén, bueno, tamén porque pode xogar a ser moitas cousas, non? Pode xogar pode haber drama, porque evidentemente vai haber conflitos nos que ten que desafiarse, tamén traxedia, porque o mellor hai cousas que non están nas túas mans, non? Cando falamos da tempestade ou falamos que evidentemente sempre ten unha doble mensaxe, non? Para a dramaturxia, pero, bueno, todas estas características son máis doadas, non? A leválas a nivel de imaxe e tamén por traballar unha beleza, e tamén quería que aparecese o contexto, bueno, neste caso da Costa da Morte, non? Si podo recoller algo, porque creo que é bonito que nos podamos identificar co que nos rodea, non? Que non teñamos que soñar cun máis alá, lonxe, sino que tamén podemos soñar dende o que temos, non? E aí entra, pois, a valorar o noso patrimonio, a querer coñecelo, non? A descubrir máis cousiñas preto, e creo que é importante que se faga dende a infancia, non? Desde pequenos, pois para poñer luz, non? A esa curiosidade, a que eles tamén poden, que podan escribir, pois, se teñen referencias preto, pois creo que é moito máis doado, non? Agarrarse dende unha da raíz a poder crear, non? E que é posible. Bueno, e fala do mar, porque a mí me encanta o mar, me gusta moitísimo o mar. Claro, estes días, non, na residencia, pois intentaba baixar un poquinho a terra, o papel. Claro, por que o mar, non? Por que escollín o mar? E, claro, para min é liberdade. Claro, pensar nun horizonte ou pensar en ver cousas que non vexo aquí en terra. E claro, me crea moita curiosidade, me crea como moita forza, non? Para poder soñar, bueno, pois un poquinho eso, e que é para mí o mar, que o comentaba así cas compañeiras, non? Igual cos compañeiros da residencia, intentando buscar iso, non? Me digo, por que o mar? O sea, poñía como varias opcións, e sí que, bueno, me gusta moito a auga, non?
bueno, además dos ríos e todo isto, pero o mar ten como algo máis amplio, é algo, claro, despois ten as cores, ten, non sei, bueno, o sea, é como poder tamén manterse en equilibrio en algo, non sei, hai moitas cousas, non? Nunha superficie que non estás terra a terra, que tes que saber nadar, tes outras artes, como digan aquí os mariñeiros e as mariscadoras. E para min era un pouquiño, pois sempre me gustou eso, ir á praia, xogar carea, os cangrexos, xogar a ser pirata entre as rochas, non? Saltar, xogar a ver quen aguantaba máis debaixo as respiracións, non? Debaixo das ondas do mar, as cores das algas, bueno, supoño porque tampouco vivo preto do mar, o sea, vivo de cara ao mar, que sería un dos meus soños, pero si moi cerca, non? E teño esa posibilidade de estar cerca. E logo, pois, claro, así a nivel persoal, ya digo, ven igual como dende fora, non? Ese amor polo mar, porque, bueno, de pequeniña sí que era bueno, nacín prematura, tivera así na casa, tivera así varias complexidades, non? A hora do nacemento, entón, bueno, teña dificultades para respirar, entón, pois, bueno, por un lado, o médico lle recomendara que tiña que lavarme, non? Con agua con sal, como se fora hai un método sanador, bueno, que é moi bo, de feito, non? Facer as limpezas da nariz con agua con sal. E tamén, claro, me lembro de cada vez que ia ao mar, ou inverno ir buscar auga ao mar, non? Nunha botella para ter na casa, e que fora como esa purificación, non? Bueno, do corpo, e poder liberarme, non? Desa nubosidade, non? Que non me permitía mellor estar tranquila por falta de respiración, e despois porque, claro, miña nai nese contexto pois me ofrecera a Virxe, non? Dos Milagros de Mar de Traba, entón cada ano ia aí, non? O sea, como, bueno, pois que está en frente ao mar tamén, digo, entón, ao final sempre aparece como algo evocador ou algo, un camiño a donde dirixirme, pois de diferentes puntos, non? Entón, pois, aí está, o mar, amar o mar, non? Considero importante falar do mar e a muller, porque as referencias que temos, tanto a nivel preto, non? Bueno, cerca, que a maioría, pois as mulleres sempre eran as que se quedaban na casa, as que facían as labores de tecer as redes, bueno, atar as redes, ir buscar aos barcos o peixe, bueno, ser as pescadeiras ou as mariscadoras, pero nunca eran as que se podían poñer en riba dun barco e tomar a dirección, non? Ou ser elas quen dirixen. Bueno, tomar esa decisión, non? Elixir, pois eu quero estar en riba deste barco, non? Entón me parecía que era importante como romper eses moldes, porque claro, bueno, cada vez temos máis referencias, non? Pero bueno, se o facemos dende o imaginario, pois igual xa nos prestamos máis a tomar esa forza, non? Para que sexa así, que cada vez pois hai máis mulleres navegantes, ou me decían, pois, ou na marina mercante, ou así, pero tradicionalmente, non? Na nosa memoria histórica non o hai, o sea, tanto a nivel das labores, das profesións, non? Relacionadas co mar, como despois tamén a nivel, pois, literario, non? As mulleres sempre son as mulleres sempre eran, ou non, nos relatos así que estou lendo, non? Me dicía, pois non, me dicía onte un mariñeiro, non? Si te miraban a muller de frente a frente antes de subir o barco, eso traía mal augurio. Entón, mellor mandaba quedar o mariñeiro en terra. Despois tamén lendas, non? Que estou pois recollendo, non? As mulleres, eso, daban mala sorte. Pero de onde ven eso? O sea, quen construíu eso? O sea, por qué? Non? O sea, por qué? Claro, si te atopabas sereas,
ou sempre eran sereas que te van a capturar e facer quedar non sei cantos meses nunha illa, non? Ou te van a... Sempre ten como ese contexto como malévolo incluso, non? Pero despois, por outra banda, tamén está como as virxes todas, na religión católica tamén están aí as virxes como a forza creadora, o sea, non, a forza pola que naceu Xesús, non? E que case sempre aparecen nunha barca, non? Como se só fose a única forza que pode vencer todas esas catástrofes e dificultades desa travesía, que, bueno, como me dicía, pois, en terra sempre tes alguén máis cerca, non? A quen acudir, a quen chamar, pero no mar non, non? No mar eres ti contra iso, contra as forzas da natureza, de algún xeito, non? Entón, tamén como unha revisión de ti mesma, que habilidades tes, o sea, ou só teñen os homes, só precisas forza, ou hai tamén astucia, non? E hai outras características que te poidan guiar. E, evidentemente, se non chas enseñan, o sea, ninguén nació aprendido, non? Se non chas enseñan, tampouco as vas a poñer non as vas a utilizar, non as vas a poñer en práctica. Entón, creo que moito do mar ven por moitas creencias, tamén pola forza ou non, pero, bueno, outro día, pues, Teresa tamén, o sea, que non hai referencias literarias, sempre son eso, non? Ou dende a traxedia grega, ou das lendas, sempre, ou mulleres que se converten en focas, pero as sereas, non? De xeito simbólico, pero non hai referencias, bueno, outro día, bueno, non hai moitas, non? Seguramente se vas escarbando aparecen máis, como nos vikingos, non? Que as mulleres tamén saían con eles a navegar, non? Para descubrir outras terras. Pero, ou Isabel Barreto, creo que é, non? Que era unha das primeiras, bueno, mulleres coñecidas, que foi almirante nas embarcacións con Felipe, bueno, no libro poñía o primeiro ou segundo, según se mirabas desde Portugal ou dende España, non? Pero, claro, non temos referencias, entón se eu non teño referencias, é máis difícil que te permitan, ao mellor desde o teu contexto, ser eso, non? E claro, eso nace como dende dentro, de ter a curiosidade de experimentar por unha mesma, creo. Bueno, un pouquiño así, a referencia do mar, non? A muller e o mar. Sempre é como a emoción, non? A palabra. O primeiro que se me ven é eso, porque, como comentabas, non? Das infancias mal habitadas ou adultos mal habitados, tamén creo que, pois, como, bueno, vamos falar da nosa xeración ou das xeracións previas, non moi lonxanas, pero sí que para mí é moi importante porque, claro, na infancia se traballa moito bueno, ou eu o vexo así, dende a emoción, e creo que os adultos e as adultas estamos aínda si como intelectualizar ou como nomear ou denominar as emocións, non? Como que parece se para crianzas ou infantil que non é intelixente, non? E eu, claro, vexo todo o contrario. Hai moita intelixencia ou moito pensamento, moita reflexión para que con algo concreto poda chegar tanto a esa crianza como a alguén adulto, non? Si saca mellor os velos ou as creencias, non? Porque sí que vivimos, bueno, creo, non? Que estamos nun mundo máis intelectualizado e que a veces tamén é necesario, pero sí tamén utilizar esa emoción, non? O que nos permita empatizar co outro, coa outra persoa. E as crianzas sí que se están desenvolvendo aínda en coñecer o mundo, en recoñecelo, en comprendelo, non? Entón, e son moi emocionais, entón entenden as cousas máis creo, dende a emoción, non? Por iso é tan fácil que choren, que rían, que se caen, lles pase algo, ou que teñan que entender, non? Que o mellor non poden tomar algo nunha hora, pero sí poder, o sea, ou comer algo, non? Porque, o sea, non, un adulto sí que, bueno, pues me senta mal, ten esa experiencia, pero un rapaz, o mellor non? Entón, como poder chegar aí, bueno, dende a emoción tamén, dende
dende pois, algo empírico, analítico, evidentemente, non? Si o transmites desde unha adulta a unha crianza, pero sí que me parece como que eso está máis presente, e para min pois, é moi importante, porque creo que moitos dos conflitos que temos de adultas pois veñen por non atender as emocións. Entón, bueno, cando creas desde aí ou das unha mensaxe, non? Ao final, pois así revisando, para mí había un camiño emocional, non? Que, o sea, está en calquer libro de psicoloxía ou así, evidentemente está plasmado, está explicado, pero sí como poder verter eso en imaxes, en experiencias que sexan máis igual simbólicas, para que non sexas ti, non? Para que sexa esa imaxe, para que sexa pois ou esa ave, dis, pois como lle pasou a non sei quen, non? E mellor non eres ti, ese problema xa se vai, ese conflito xa se vai afinando, non? Non o tomas como algo persoal e te quedas aí estancado, non? Por iso tamén necesitamos da metodoloxía ou da... Bueno, precisamos de todas estas referentes, non? E para, bueno, por eso creo que para a infancia, e despois me gusta crear desde a infancia, porque, para a infancia, porque, bueno, traballei con rapazas, e non foi algo buscado, o sea, pero sí, bueno, non foi algo buscado, sí que me gustaba xogar con eles e eso, pero quería ser como adulta, non? Eu quería ser como adulta, enfrentarte os problemas e darlle... E sí que entendín que si creamos dende a base, non? Pois persoas maduras, persoas que poidan entender, comprender, pois vai ser máis doado crear adultos sans, non? Tamén, a ver, que isto parece un pouco así máis terapéutico, pero sí que sempre hai unha mensaxe, non? Sempre hai unha profundidade nos contos, como nos contos populares, non? Igual non fai falta explicalo, pero os rapaces xa saben, non? Bueno, non, porque el lobo se comía a Caperucita, e que eles mesmos indaguen tamén, tampouco lle hai que dar todo masticado, non? Que xa teñen as súas propias reflexións e te explican... O sea, hai moita sabiduría, non? Que, de feito, creo que vamos deconstruindo según vamos... vamos amoldándonos a algo según vamos medrando, e entón, claro, os rapaces te devolven, para min te devolven moita enerxía pois creativa, inocente, un pouco, bueno, loca, non? Porque dis, claro, me acordo, por que pinto sobre blanco, non? Me acordo, en algúns talleres ou así, e eles teñen a súa propia xustificación, non ten por que ser unha xustificación adulta ou unha xustificación que ti teñas que entender, non? El ou ela o fai e claro, é moi creativo, porque non hai unha mirada superior que vai estar ben ou mal, non? Entón, eso me gusta moito, gustame moito, e despois o feedback, se ríen como as... Bueno, non sei, o sea, creo que é moi interesante, non? Tamén como público, é un público moi agradecido, e, bueno, a mí me gusta, non? Que sexa así tamén. Bueno, si está ben feito, non? Que si está mal feito tamén, o sea, chao pescado, porque tens que manter máis viva, non? Esa atención ten que estar todo o rato, non? O lume da candea ten que estar aí face to face todo o rato, que poidan... Senón tamén se aburren moi fácil, se non lles gusta, é como, bueno, vou a ver, non pensan, vou a ver se me gusta, a ver como remata, a ver que final ten, non, están no presente, non? Están no presente, no momento. Isto me gusta moito, tamén son máis vulnerables, entón, bueno, creo que tamén tens que ofrecer, bueno, considero, non? Ofrecer algo dunha calidade, ou que mensaxe queres transmitir, que queres que lles chegue, e aí, pois, tes moito... Bueno, para mí é moi importante, non? Tes moito... Tes unha intención, tes algo... Tes que saber que é o que lle queres ofrecer, non? Porque sí que se van a quedar con iso. Bueno, non? Cando somos pequenos nos vamos quedando con cousas e iso mellor pois tamén queda na memoria, o gallá, non? O sea, quede na memoria o que fago, bueno, o que quede ou polo menos ese día, non? Ou neses momentiños que se podan preguntar cousas ou finais eles ou que podan intervir.
Entón e logo tamén me gusta porque non só como teatro, non, estar nunha caixa e que hai un público, senón, bueno, a mí me gusta moito que sexa pois nos coles, e bueno, pois me gusta que tamén na creación pois haxa música, haya cantigas, haxa pois para que tamén podan coñecer, non, outros instrumentos ou bueno, además de outras paisaxes, non, ou recoñecer a unha muller protagonista ou unha muller pirata ou bueno, tamén me gusta como que teña un fío pedagóxico de algún xeito, non? E claro, mellor, pois, eso pasa con... Bueno, outro día me enviaba a prima dunha compañeira, non, de cando foran cole, pois un debuxo, non, que fixeron despois. Bueno, o sea, creo que é bonito, non, que eles tamén creen, non, ou do que viron, que co que se quedan, que é importante. E ese feedback a mí me parece moi interesante, a verdade. O sea, ir máis alá do propio escenario, o sea, da propia interpretación, senón como influe ou como interactúa, non, pois co seu día a día nun cole, ou se van á biblioteca, ou non, que eles tamén podan escribir as súas historias, ou, bueno, un poquinho así, ou tamén, claro, pois tamén penso dende a miña memoria, non, porque, o sea, que eles podan ser creativos, non, que teñen esa liberdade tamén. Considero, non, dende o punto no que estou agora, que o proceso creativo tamén vai modificándose, moldeándose, non, vai adaptándose, sobre todo porque creo que ten como diferentes puntos, non, de partida neste contexto, que sería pois para quen, non, para quen quero crear isto e compartilo, non, que non sexa só para mí, o sea, pode ser para mí, pero neste caso é para compartir. Como vou facer, en donde, hai moitas cuestións, non? Entón, bueno, pois dependendo do momento, non, bueno, da miña vida, o sea, da miña curta vida, dependendo dese momento, do contexto, ou se é eu soa ou con máis persoas, pois eso tamén o vas pensando, non? O vas reflexionando para saber que podo crear ou como podo crear. Si que teño feito cousas con máis persoas, pero feito era no estranxeiro, estaba nun ir e vir, non? Entón, bueno, como que decidín, cando, bueno, decidín pois volverme máis á terra, ainda que me guste, pois, por exemplo, viaxar, pero tamén é algo a ter en conta, non? Se quero viaxar, que residencias fago, ou como podo compaxinalo co que teño aquí, e pedir, o sea, ou recoller eses días para viaxar, e se estón ali, pois que lingua vou falar, ou como preparalo, como facelo. Entón, para min é importante a creación, sobre todo, estando, o sea, máis que entrar na ensoñación e na creatividade, sí que penso moito que opcións teño de facelo, non? Antes sí que pensaba, pois facemos, como que soñaba moito, non? Facemos isto, e co tempo sí que foi como traer iso a como me vou poder mover, como vou estar cómoda tamén, que me parece moi importante, sobre todo para os creadores, tanto de ámbito, bueno, calquera, non? Que é moi importante saber como vou poder leválo cara ao público, como vou poder financiar iso, como quero facer. Por exemplo, para mí é moi importante, ora, pois, cando voltei, é moi importante, bueno, primeiro quería facelo só neste caso, porque estaba noutro traballo, e quería poder escribir eu, bueno, traballar a autodisciplina, a constancia, non? Podo facer iso, e bueno, o pensei como para min sola, porque non quería depender de ninguén, pois, nese caso, mellor para ensaiar, logo máis sí, pero para ensaiar, que moitas veces, pois a xeografía tamén nos intercede, non? Nos interpela. Se non estamos no mesmo lugar, tens que ter esa disponibilidade de desplazamento, esa disponibilidade horaria, non, como cousas moi prácticas a ter en conta. Entón, ahora, como que recollo máis ese contexto, que ven dende fora. Entón, bueno, sí que empecé a facelo así, para poder facelo, bueno, quería interpretar tamén, e ao mellor, pois,
ao mellor non, bueno, non sei, non me presentaba a castings ou que fora, e si quería crear algo dende min, e dende un lugar preto de min, non? Por exemplo, pois a miña familia, pois, estou pensando nos Penedos, non? Ben de aí. E, bueno, tamén quería como honrar, non? Pois o meu avó, ou a... quería transpasar un pouquiño eso, non? E facer, eso, honrar a memoria tamén, non? De cando, pois, nos anos 60, ou, bueno, 50 xa, non, pois viaxaban moita, o sea, quero dicir, hai moita historia, aínda que parezca algo logo moi sinxelo, non, pois os irmáns do meu avó emigraran a Argentina e traían, de repente aparecía o acordeón aquí, ou, non, na outra peza aparece o acordeón, pois por iso, non, que é algo, pois, algo de lembranza, pero que logo, pois, decido poñer o acordeón, porque o acordeón e non unha gaita, non, ou unha flauta. E para min, perdón, é moi importante saber, pois, ter en conta dos ensaios ou dos desplazamentos, en que espacio podo ensaiar, como me vou financiar, bueno, a maioría fixen autoxestionada, bueno, algunhas sí que foron con subvencións, pero non aquí en Galicia, non? Entón, autoxestionada, gústame que o tecido que traballe dentro, profesional, sexa, pois, dun tecido preto, o sea, que, bueno, como crear unha labor de unha interrede, non, pois, económico, prefiro que sexa, pois, a costureira, ou que sexa o que vai pintar, ou que sexan dun círculo preto, non, como tamén dando valor o que teño como profesional e arte cerca, tamén me permite a min coñecer máis, aínda máis, non, do lugar, porque a veces penso, ten que estar en Madrid, ten que estar en Santiago, ten que estar... E non, de repente, hai moita xente como escondida, non, nestes recunchos de Galicia, non, que é así, non, que estamos así como medios escondidos ás veces, ou que tens que chegar aí, non tens que ir a propósito para poder coñecer alguén, pois, un pintor, ou... Bueno, entón me gusta que sexa alguén da zona, para a nivel, bueno, a nivel, pois, económico tamén por desplazamentos, o sea, creo que tamén pola miña ética, non, intento reducir gastos, ser un pouco acorde, non, co medio ambiente tamén, non? Bueno, eso digo tamén por reutilizar materiais, o sea, penso en reutilizar materiais, non, sempre que podo, bueno, materiais de reciclaxe, bueno, hai moitas partes, o sea, como que influen para a creación material, e despois, bueno, o sea, claro, hai moitos estilos, non? E unha vez que decidín, pois, enfocarme para este público, tamén considero a narración oral, por exemplo, moi importante, si parto ora así por estilos, non? Tamén se o facía sola, e como poder facer, crear, non, diferentes personaxes, claro, o sea, interpretando, non sendo eu, non estou facendo un conto de narración oral, non, que sou eu e que conto isto, senón que estou interpretando. Entón, aí, pois sí que poñía, o sea, utilizo a parte de interpretación e de narración, tamén collo ferramentas mellor como os cantares de cego, ou os monicreques, non? Pero para, bueno, pois creo que tamén para encher un espacio, non? Para, pois, que haxa diferentes alturas, o sea, tamén si creo diferentes paisaxes dentro desa propia historia poidan habitar aí, non? Entón, mellor, pois, un monicreque me dá esa facilidade, pero de repente, mellor, pois, teño que sair de aí e utilizo a narradora como transición para outro lugar, ou algún elemento, non? Quero dicir, pois agora estaba pensando, o sea, ainda que estaba creando sobre o mar, estaba pensando moito no lume, non? Como esa, bueno, como transitorio, non? Dun lugar a outro. Bueno, polo faro e todas estas cousas, non? Que tamén o mar habita máis cousas e rodea, non? Está delimitado por máis elementos. Bueno, entón, eso, utilizo un pouquiño, pois penso nos moncreques, no teatro de obxetos tamén, e sobre todo para evitar esa ensoñación que non só ten que ser interpretado por persoas, senón que os obxetos tamén poden falar, non? Como dicía Rosalía de Castro, bueno, as plantas falan, as pedras falan, e temos moita, sobre todo en Galicia, non? Aí sí que sinto, bueno, que temos sí que creo, non? Que temos unha paisaxe fermosísima,
e que nos dá lugar claro, bueno, a maxia, non? Eu creo. O sea, temos as fragas, temos bueno, tamén a literatura, non só Disney hablan las conchas, falan as cunchas, sino que temos nós aquí moita, bueno, creo que moita potencia, non? A que agarrarnos. Entón, bueno, no Teatro de Obxectos pode pasar eso, os monicreques tamén representan e se identifican, non? Que tamén pensaba os rapaces e os adultos tamén, moitas veces tamén en épocas de prohibición de expresión política, era a través dos monicreques que se representaban moitas escenas, non? Porque non somos nós os intérpretes, son eles, non? Entón, sempre hai aí como un trasvase de palabras, non? De comunicación para chegar ao público de outro xeito, e que me parece moi interesante. Aínda que para mí non foi buscado, foi para poder crear e poder levar eu eso chegou de outro xeito os monicreques. Chegaron de outro xeito para poder manipular, crear, dende nas historias que vou creando, non? Pouquiño a pouco. Bueno, me parece fundamental, non? Que as institucións ofrezan iso ás persoas, non? As persoas creativas, bueno, pois para ofrecer ese espacio que non é tan doado, non? De obter, de recoller, que podes crear ti a nivel persoal, pero é moito máis complexo acceder a un espacio así que sexa compartido, a non ser que ti estés nun proxecto non concreto coa compañía, ou non, o que vais gravar un disco, ou, bueno, o que se me ven así de primeiras, pero que busques un espacio en concreto para traballar ese proxecto. Entón, bueno, a mí me parece moi interesante, non? Como un lugar de encontro, pois neste caso, pois para conversar, para escoitar, para enriquecerte de outras cousas que non coñeces, logo para ter esa liberdade de, bueno, de estar en paz, o sea, desa paz, dunha paz para enfocar, pensar só nesto que queres crear, non? Que o comentamos pola mañá, a veces, bueno, buscamos espacios, non? Ou nos alonxamos a lugares para estar só, o sea, porque necesitamos como entendernos, non? Con esa cousa que proxectamos, con esa cousa que queremos crear, coa información que temos, pero como poder poñer todo iso, como vertelo, non? Como poder plasmalo, e moitas veces, pois depende das túas sensibilidades, non? Persoais, ou depende de como construas, de como teñas organizado, non? A túa vida cotiá, o teu ordinario, pois o mellor te interrumpe máis. Entón sí que, claro, é moi necesario poder obter isto a nivel persoal, bueno, eu considero a nivel persoal, de que non existe máis alá que este momento presente para crear. E logo a nivel de residencias, claro, os espacios creo que teñen que ser públicos, ou mellor pois ordenados, bueno, que teñan unha certa orden, que teñan unha certa, bueno, non, o sea, que tampouco que esteamos aí en masa, porque senón tampouco habería ese silencio, non? Ese espacio, ou atopar eses espacios de compartir, pero sí que creo que bueno, claro, que están aí e que, non sei, o sea, que se poden utilizar para moitas cousas, e sobre todo a nivel cultural, non? O sea, que sempre é moito máis difícil acceder a eles e que, bueno, e que se son do pobo, pois que sexa para o pobo, de algún xeito.